na pública. O que se pretende é seguir descapitalizando a sanidade pública, seguir ampliando as competencias das mutuas, que xa son hoxe por hoxe un instrumento que actúa contra a saúde das persoas traballadoras, neste caso para a atención das doenças e das enfermidades muscoesqueléticas. Non? Temos unha xornada de asambleas de delegados e delegadas e de concentracións ante o intento de levar adiante unha parte do acordo asinado polo Goberno español, UGT, Comisións e a Patronal. Preténdese que as comunidades autónomas convenien coas mutuas a atención de todo o proceso de incapacidade temporal de enfermedades muscoesqueléticas. Hai que ter en conta que a enfermedade muscoesquelética é unha enfermedade que está presente no conxunto da clase traballadora, especialmente naquelas actividades máis feminizadas, pero tamén nos sectores industriais. Nos facemos estas concentracións para demandar a Xunta que dunha vez dé ese paso adiante de negarse a facer isto, porque, como sabedes, o pasado mes de agosto a Xunta de Galiza xa puxo en marcha un plan parecido a este a través de intensificar as citacións na inspección médica para revisar moitos expedentes de baixas laborais, a base de que hai unha grande mentira, que o asentismo é un mal que impide o emprego, porque se parte de querer criminalizar a persoa traballadora que está de baixa ou que está nunha situación precisamente de ser vítima do que é a falla de medidas de seguridade no traballo.